estamos padecendo un desahucio colectivo dos gandeiros do leite. Ver o leite derramado polos prados da primeira protesta levada a cabo hai apenas unhas semanas debería facer reflexionar a alguén. Galicia, unha parte inmensa do seu territorio é rural, pero que nós non só habitamos un territorio, tamén habitamos no noso propio corpo, e ese habitar na nosa carne tamén ten que ver con alimentación, ten que ver con con hidratarnos, con ter disponibilidade dunha auga que non nos enferme, con respirar, iso moito ten que ver co rural. Nalgún lugar do mundo producense eses alimentos, e incluso unha conexión que hoxe nunha aparente vida moi urbana da poboación nos desconecta da propia natureza, que eu creo que tamén formamos parte dela, incluso máis alá das necesidades materiais, con outro tipo de conexións. Entón, por todo isto, en Galicia, falar de vida, da nosa vida, é falar de rural, seguramente en calquera lugar do mundo, non? Pero en Galicia isto é moi claro, podemos tocalo prácticamente en calquera lugar no que nos situemos. Nestes últimos 10 anos houbo varios factores, non? A primeira cuestión que víamos moito era un rural que se baleira de xente, non? Por un lado vemos unha cantidade inmensa de persoas mozas que se ven obrigadas a emigrar porque queren desenvolver un proxecto de vida e en principio non encontran unha posibilidade de acceder a un posto de traballo, de vivir nese rural. As actividades que de alguma maneira xeneraban postos de traballo no rural cada vez teñen maior dificultade. Nestes 10 anos vimos como a pequenas granxas se lles decía que non podían seguir sobrevivindo porque non tiñan a dimensión adecuada, ou tes que pechar porque non che vamos recoller a túa produción porque eres demasiado pequeno, non? Entonces vimos como esas actividades que tradicionalmente xeneraban emprego no rural e ao lado desas outras, porque moitas veces cando falamos desas granxas obviamos esas granxas compraban o alimento para o seu gando nun determinado lugar, ao mellor viña un veterinario, viñan os servicios técnicos. Entón vimos como había un desmantelamento progresivo de actividades económicas, de postos de traballo e de perda de poboación. Paralelamente a esas familias que se lles di que non son viables, vimos como incluso con moito diñeiro público se apoia a construción de grandes cebadeiros de animales, se favorece a implantación de grandes proxectos de minería, hai interese realmente en que ese rural se ocupe para dar beneficio a unhas cuantas industrias, unhas grandes industrias moitas veces, non? Co discurso, co relato da crise, tamén serviu para recortar servicios públicos. Nestes 10 anos vimos como se pechaban escolas, como se eliminaban rutas de transporte, como se pechaban servicios en centros de saúde, comedores escolares. Non se pon o foco na vida das persoas, nas necesidades máis importantes, e non moitas veces porque se baixe o gasto público. Nos vimos como na última etapa do goberno galego se multiplicou a deuda que tiñamos, pero esa deuda non serviu para poñer a vida das persoas no centro, senón moitas veces para favorecer estes proxectos que se venderon como de interés xeral. Moitas veces detrás había un interés particular dunhas empresas de facer negocio, accederon a fondos públicos dunha maneira moi importante e con todo isto implantaron unha gran instalación que moitas veces incluso con impactos importantes, non? Estes días saía o embalse das Cunchas na zona da Limia absolutamente contaminado, con cianobacterias moi perigosas para a saúde, unha contaminación de acuíferos enormes, por os grandes cebadoiros vinculados a Coren. Coren recibe miles e miles de euros do diñeiro do erario público. Para nosotros é clarísimo que hai lobbies económicos que están aproveitando esta crise para conseguir circunstancias moito máis favorables para a súa actividade.
Vamos poñer un exemplo que é todo o lobby mineiro, por exemplo. Conseguiron que de maneira reiterada se fixeron modificacións normativas, desde para acurtar os prazos de exposición pública, desde considerar que os seus proxectos teñan máis facilidades para ser considerados estratégicos e, nese sentido, conseguir máis apoio público. Pois vimos como había un gran proxecto fai moi pouquiño tempo en Corcoesto, agora na zona de Touro o Pino. Son proxectos que moitas veces ocupan unha cantidade moi importante de hectáreas, que consume unha cantidade moi importante de auga, que moitas veces utilizan unha gran cantidade de produtos perigosos, neste caso explosivos, levan explosións diarias, levan grandes balsas de lodos tóxicos que quedan aí no territorio, pois fan unha explotación ao mellor de 10 anos e despois quedan no territorio aí sin monitoreos e sen ninguén que se responsabilice do que vai pasar con esas balsas de lodos, non? E iso, a xustificación é a creación de postos de traballo. Se estudiamos moitos destes proxectos son absolutamente falsas, ademais, non? Porque sempre minimizan o que destruyen e sempre magnifican se crean algúns postos de traballo. É moito máis grave a destrucción que queda unha vez que estes proxectos se van das mans moitas veces de grandes grupos transnacionales, entramados societarios que é moi difícil de seguirlles a pista, porque moitos, a empresa matriz está en Canadá, logo teñen unha sociedade que se crea aquí cun capital social mínimo, polo tanto, se houvese algún problema non hai donde buscar responsabilidades, logo hai un socio que ten os dereitos e está unha parte do capital nun paraíso fiscal, quer dizer que isto é unha realidade de proxectos que hoxe teñen dereitos mineiros aquí en Galicia e a actitude do goberno galego foi moitas veces de absoluta connivencia. Vese no cambio da lei do solo, no plan sectorial de actividades extractivas que está en fase de borrador en cantidad de cuestións, como se intenta facilitar a instalación de todos estes proxectos. Eu creo que deberíamos aprender que temos que crear modelos para que as persoas novas poidan facer os seus proxectos de vida sin ter que marcharse. Un país que fai que se teñan que marchar as persoas mozas e as persoas que máis formadas, ten moi pouquiño futuro. Temos que pensar en que poidan desenvolver os seus proxectos de vida dunha maneira digna neste territorio. E o compromiso ten que ser tamén co mañá, non? Porque ás veces vivimos como se non houvese mañá. Hai moitos procesos que están eliminando postos de traballo, de alguma maneira, ao mellor temos que dar un debate profundo sobre unha renta básica para todas as persoas, que lles garanticen ter uns ingresos dignos para desenvolver un proxecto vital. Temos que relocalizar a economía, tamén hai que mirar cuestións como o tema, por exemplo, do cambio climático, que parece que aquí estamos alleos a todo este tipo de cuestións, pero, ao mellor, cando nos deamos conta, non nos preparamos absolutamente nada para cuestións que xa estemos encima, non? Parece unha utopía porque parece que temos gobernantes que son representantes de grandes empresas en vez de representar o interés xeral e que viven alleos a todas estas circunstancias que parece que son determinantes para o noso futuro. Eu creo que está claro que teñen que poñer unha vez por todo o interés xeral por encima de intereses particulares e, sobre todo, non seguir na dinámica de responder aos intereses de lobbies, porque, de repente, no país non se atenden as necesidades de mobilidade da población, é unha odisea desplazarse dun lugar da xeografía galega a outro, pero de repente hai un ano que a industria do cemento conseguiu que se fixeran rotondas en todos os sitios. Outro ano, consiguen que faigan beirarrúas incluso onde non hai unha población. Hoxe en día parece que é un sacrilexio decir que o AVE non é unha prioridade. Eu considero que a AVE non é unha prioridade. A prioridade é a mobilidade da xente no seu día a día con un sistema público que optimice o uso da enerxía e que realmente seña real e accesible tamén económicamente para a población, ou non responder ao interés dun grupo empresarial que quere monopolizar
a alimentación, por exemplo, dos comedores públicos ou das residencias ou por aí. Como pode ser posible que hoxe se estea dando unha comida de pésima calidade nos hospitales públicos, tendo a posibilidade de xenerar unha comida incluso basada en produción local e de calidade, e en vez de eso se prefira maximizar as ganancias de un catering, non? Ou que a alimentación dos nosos nenos e nenas tamén se base nese modelo. E quen dice eso, en todos os aspectos da vida dos galegos e das galegas, non? Deixemos dunha vez por todas de responder aos intereses dos lobbies económicos e empezamos a responder ao interés xeral da población.